segredo de ibérico con 1000 follas de verduras e un pouco de salsa do Porto. Primeiro marcamos a carne, e o segredo é unha parte de encima do lacón do porco ibérico. É unha carne moi sabrosa, é moi jugosa. Pois esta carne comese máis ben pouco feita. Esta para facer a 1000 follas de verduras. Como é unha tapa que vai a levar dulce e salado, vamos usar calabacín, seta de cardo, pimento morrón rojo e zanahoria. É unha tapa moi natural, só vai a levar aceite, pimenta e sal, nada máis. É moi atractiva esta tapa. E agora un poquinho de salsa de Porto. É unha tapa que mezcla un pouco o sabor dulce e salado. E marida, por exemplo, moi ben con un viño tinto.